Entendo, doutor, que estes días terás na túa consulta moitas cousiñas relacionadas con virus respiratorios, catarros, que claro, por que nesta época estamos todos malos? É moi fácil, porque comeza o curso escolar, entón tenemos a todos os rapaciños de 25 e 25 mezclando as súas cabeciñas nun aula durante 5 horas e compartendo todos os virus. Entón, normalmente a secuencia de acontecementos é comenzan as clases, no prazo de 4 ou 5 días empezan a petar as consultas de pediatría e 5 días máis tarde empezan a petar as de medicina da familia porque eses rapaces contaxan aos seus pais. Normalmente sempre se produce un receso cando veñen as vacacións de Navidade. Sí, claramente, aí parades un pouco. Teñen máis que ver os rapaces que o frío. Doctor, como distinguimos a gripe do COVID sen ter que ir a mercar a farmacia un test? Boa pregunta. Así un truquiño para distinguilos? A gripe de verdade, a gripe A, a palabra que utilizamos en España ven do alemán gripe, que por lo visto significa convertirse en pelotilla. Empezan a tremar con moitísima forza porque normalmente a gripe produce 39 de fiebre e ganas de morrer, basicamente. Claro, con gripe estás feito polvo, claro. E ademais toses un pouco, pero sobre todo queres morrer, é o principal síntoma. O COVID, o problema é que é como o lupus nos capítulos de House, que pode ser calquera cousa, pode pingarte a nariz e pode ser COVID, ou pode ter 39 de febre e pode ser COVID. Ou un caso raro, como me pasou a mí cando pillei o COVID por primeira vez, que penso que sería 2022, así, que solamente tiña sensación de fiebre neste antebrazo e moi mala leite que a contiña, pero estaba na consulta, a xente contándome a vida e eu estaba por dentro, cala xa, que vouche matar. Pero, bueno, como son un home educado non facía, pero estaba con unhas ganas de matar xente que era impresionante. Era o único síntoma que tía. Que pasa? Que como a miña filla tira o COVID, dixe, pois será COVID, vou facerme a proba, era COVID. O meu frío no brazo dereito. Que curioso, vale, pero o principal síntoma da gripe normal é estar a morrer, non? Estar a morrer. Con moita febre, non? E, por certo, os grupos de risco, doctor, por que teñen que vacinarse? Pois é por unha razón bastante sinxela. O que dicíamos antes da gripe, se ti, que eres unha muller sana, home, igual non tan sana como o noso Pepo, que é un home que todavía máis metro sexual perdido, non? O Bernardo, por exemplo. O Bernardo, se colledes a gripe vais a ter unha semana inolvidable, pero non vai pasar de aí, é dicir, sobreviviredes, estaredes despois 2 semanas recuperándose estando esgotados. Pero a razón por la que isto pasa é porque ter unha fiebre tan alta e luchar contra un virus tan agresivo, metabólicamente como estar facendo footing. Ti podes estar facendo footing unha semana, vas a acabar abrallada, pero podes. Pero se eu teño unha cardiopatía, estar facendo footing durante unha semana a nivel metabólico, é dicir, co corazón moi acelerado, os pulmóns demandando moito oxígeno, pode que non me permita e acabe hospitalizado ou incluso morrendo. Entón, hai xente que sinceramente non se pode permitir o risco, o luxo de padecer a gripe. Esa é a xente que queremos proteger. Lle ven ben a todo o mundo, pero é que hai xente que non pode permitirse tela. Sabe por que yo digo, doutor? Porque imos velo agora, hai moita xente que di, claro, que vou a vacinarme é algo peor que se tivera a gripe. Claro, como podemos distinguir cales son os efectos secundarios da vacina de estar malo? Normalmente hai unha causa bastante fácil. Os efectos da vacina soe ser dor no punto de punción e un poquinho de inflamación, un pouco vermello o brazo, que normalmente con un saco de guisantes congelados xa podes facer que se desinflame. Despois está malestar, pero home, estamos falando de malestar de 37,1, 37,2, que estás cansadiño, con ganas de mantita, sofá e peli, eso é o que fai, non estás a morrer. E, ademais, é unha cousa moi importante, a vacina da gripe ten virus mortos e troceados. Logo, se eu vacineime e me pinga o nariz, iso non ten nada que ver coa vacina, seguramente será porque fui a un centro sanitario e alguén me contaxou dun virus respiratorio mentre eu me estaba a vacinar. Pero un virus morto e troceado non pode provocar unha infección. O único que podo ter son esos síntomas que o cabreo do meu sistema inmunitario contra a sustancia que me acaban de inyectar, é dicir, dor local e sensación febril, cabreo inmunitario. Pero xa está. E logo, sobre a febre tamén, cando é unha febre, porque isto seguro que é unha dúbida na casa moi recurrente, coa que teño que ir a urxencias? É dicir, unha febre preocupante. É unha boa pregunta porque é un tema de debate nas consultas en redes sociais constantemente, porque hai xente que, por un lado, que parece que vive no Museo de Pesas e Medidas de París e que ten que ter... Normalmente se define como 38 de temperatura auxiliar o que é fiebre. Pero é un número, hai xente e xente. O que debería ser máis importante é o estado xeral. É dicir, se unha persona está con 38, está bailando miñeiras, cousa que é difícil, pero algún hai, pois non está grave, non hai razón de ir ao médico. Pero se un está con 37,8, non pode coa vida, está pálido, sudoroso, e non é capaz de levantarse da cama, home, igual sí que hai que ir ao médico. Igual que sí, máis de sensacións que de número. Como está a persoa realmente. E como baixamos a febre, doctor? Que lle damos ao corpo? Pois hai desde medidas físicas que a mí me parecen tremendamente sádicas, de eso de
que se fai a veces no hospital con fiebres extremas. Lesións. Meter unha persona en auga con xeo, por exemplo, se consigue para baixar a temperatura. A mí me parece sadiquísimo. Pero das cousas que podemos facer en casa sen ser unha panda de salvaxes son sobre todo os medicamentos. Tenemos por un lado o paracetamol, que é o seguramente máis inofensivo, é dicir, mentras non excedamos as doses diarias, existe moi pouca xente que sea alérxica ao paracetamol, non fai dano ao ril, non eleva a tensión. Paracetamol, boa idea, vale. O problema non é moi espectacular. É dicir, te tomas un paracetamol, estás aí 40 minutos esperando que faga felto o paracetamol porque estás que morres e tes un pouco de prisa en ponerte ben. E despois temos a aspirina e o ibuprofeno. A aspirina está un pouco en desuso porque ten as súas cousas. É máis mala para o estómago que o ibuprofeno, é máis lenta que o ibuprofeno e, ademais, hai moita xente que está tomando adiro. E se tomas adiro, tomas aspirina, se cancela o efecto adiro. É dicir, xa non se fai o efecto cardioprotector. A aspirina é moi rara. Se tomas 100 mg por día, ten un efecto antiagregante para previos infartos. Pero se tomas 500, xa non se protexe. Entón, o ibuprofeno ten a desventaxa de que pode subir a tensión, os hipertensos ten que ter moito cuidado co ibuprofeno, a xente con insuficiencia cardíaca tamén, pero se unha persona non ten problemas particulares de saúde, pode tomar tamén ibuprofeno, e o máis inteligente é o seguinte: se estás co esa gripe de verdade, con 39 de febre, ganas de morrer, vas levar unha pequena decepción, que te vas tomar o teu paracetamol, e, vale, comprarás 5 horas de benestar, pero solamente o podes tomar cada 8 horas. Entón, as últimas 3 horas as vas a pasar como unha papana dicindo, a ver, que pasen esas 3 horas que quero o seguinte paracetamol. Entón, unha forma de facer trampa ao teu organismo é, me tomo un paracetamol, e se aguanto, ben, pero se non aguanto, antes de que me toque o seguinte, podo meter un ibuprofeno. Entón, podo tomar un paracetamol, un ibuprofeno, un paracetamol, un ibuprofeno, se metabolizan por vías completamente distintas, entón, que fan efecto. Fan unha trampa. E logo, doutor, antes de rematar, que quero repasar remedios caseiros, porque, a ver, sobre isto tamén hai moita literatura, cales son efectivos? Por exemplo, estar deitado na cama, que é o que sempre se dixo. Estar deitado solamente se cho pide o corpo, senón deberías estar activo. Cando estamos tumbados na cama, cando estamos deitados, o pulmón mobilízase moi pouco e o aire que está dentro do pulmón empeza a enrarecerse. Canto menos oxígeno ten o aire do pulmón, máis agresivas se volven as miñas bacterias, máis riesgo de conversión en neumonía. Paseiños. E logo, os típicos baos, estos que temos por Os bafos veñen bastante ben. De feito, penso que todo o mundo pero que estuvo... con coñá ou con cousas... Mellor con auga nada máis. De feito, claro, o eucalipto non é estritamente necesario. O eucalipto dá unha certa sensación de confort de que despeixa a nariz, pero con respecto aos bronquios non fai nada. É dicir, non é malo ni bo. Pero todos hemos notado que cando saímos da ducha parece que toda a porquería se queda máis reblandecida. Estamos máis aliviados. Porque esas microgotas de auga se depositan na vía respiratoria e disolven os meus mocos. Entón, facer un bafo sempre é unha boa idea, pero podo facelo aquí ou podo tamén facer unha mini sauna na miña cama. Isto é un nebulizador. Isto é un nebulizador. Basicamente isto é un aparato de aire comprimido que fai pasar aire por esta paixiña. Eu coloco isto aquí e aquí lle boto un pouco de suero, un pouco de auga, o pecho e cando acendo empeza a botar vapor. Entón, ten a vantaxe de que podo administrarme ese vapor sen deixar as paredes da casa perdidas, porque cando un fai unha mini sauna no cuarto de baño, como faiga un par delas, vai ver que chamar o pintor pronto. Entón aquí, bueno, pois unha cousa anda por 40-50 euros, que dicir que tampouco é moi caro. Quen teña rapaces na súa casa é unha inversión fantástica porque vai salir a 25 céntimos o catarro, máis ou menos. Dentro dos remedios caseros tamén... Sí, un máis, porque nos temos que ir a Publi. O zumo de laranxa, xa lle dixo a Bernardo no seu día, o da vitamina C é unha carallada como a copa de un pino, pero está rica, ten un pequeño efecto hipertónico, é dicir, suaviza un pouco a garganta. O malo é que pasada media hora volve a doerte a garganta, é dicir, pero bueno, ninguén morreu por tomar zume, non? Entón, pois, tampouco é mala idea. Seguimos enganando o corpo. Moitas grazas, como sempre, doutor López, pola visita aquí ao termómetro.